Pois moi boas tardes a todas e a todos. É unha gran satisfacción darvos a benvida a unha nova edición de Lugo Poética, Lugo Poética 2025. É unha actividade que naceu da idea orixinal do noso querido mestre Xulio Xiz. Bueno, pois eu con estas palabras tamén quero pois mandarlle todo o meu cariño e a él débeselle o espírito desta iniciativa que combina a palabra poética, a emoción compartida, o compromiso coa nosa lingua e tamén coa nosa cultura. Quero comezar agradecendo a colaboración da Secretaría Xeral de Política Lingüística que financia esta actividade e, bueno, pois hoxe fixemos a presentación pola mañá na Xunta de Galicia e, bueno, teñolles que dar o meu agradecemento porque senón esta actividade non sería posible. Tamén me gustaría agradecerlle á Asociación Cultural Geria porque esta entidade pois tamén de algún xeito pois pon todo o seu entusiasmo e toda a súa lealtade neste proxecto e fai posible que a poesía siga a ter espazo e voz no ámbito universitario. Desexo tamén transmitir ao meu querido Xulio Xiz o meu máis sinceiro afecto e os mellores desexos de pronta recuperación. Esperemos que pronto poidamos volver a ter por aquí acompañándonos. Aínda así que a súa ausencia física que é notable hoxe, pero a súa presencia simbólica é, sen dúbida, inmensa. Agradezco tamén a todos os poetas e poetisas que se sumaron con moitísima xenerosidade a esta iniciativa e, bueno, tamén a persoa que asume o reto de conducir esta edición, Xosé Carlos Ulloa, que vai ser o noso presentador e, bueno, eu creo que vai estar á altura desta tarefa, pois ten unha longa traxectoria e moitas táboas sobre a palestra que o avalan. E da súa man, guiados por él, percorreremos unha senda poética de hora e media aproximadamente de desconexión digital, que é algo que nos fai moito ben e que nos vai vir moi ben a todos, un espazo de calma, de palabra e de emoción compartida. Tamén me gustaría dar as grazas ao alumnado da UNED de Lugo, que unha vez máis suma a esta proposta cultural, e a todas as persoas que nos acompañan esta tarde, ben sexa presencialmente dándonos o seu calor humano, ben sexa tamén a través da nosa canle de YouTube, porque con esta iniciativa pretendemos tender pontes entre a universidade e a cidadanía. E, ademais, esta actividade vai perdurar no tempo a través da nosa canle de YouTube, como ben comentei, UNED Lugo, donde aquelas persoas que estén interesadas poden volver a mergullarse poéticamente cando desexen, porque vai estar gravada. E, bueno, pois sí que me gustaría a todas as persoas que nos acompañades esta tarde pois convidarvos a escoitar e a sentir os versos desta Lugo Poética 2025. Falarei un pouco do noso presentador presentado, porque me parece que é de xustiza. Bueno, pois é lugués, con raíces familiares en Taboada, profesor de primaria e secundaria dende o ano 90, especialidade en filoloxía, con unha importante experiencia como mediador educativo. Ademais, é autor de 3 libros de poesía, El embrujo e la musa, a ver se non me mentiu internet, A deusa das margaridas murchas e Anárquicas arritmias. É participante en moitas antoloxías e proxectos poéticos nacionais e internacionais. Membro fundador da Irmandade Poética e Artística Galaicolusa e vocal da Asociación Cultural Caldaloba. Tamén destaca como presentador de actos literarios, e aquí pois ímolo comprobar en primeira persoa, e xurado de certames poéticos, sendo unha figura de referencia no ámbito cultural lucense. Hoxe será el que nos guíe nesta nova edición de Lugo Poética, abrindo para nós un espazo de encontro coa palabra, a emoción
e o pensamento poético. Gustaríame, para finalizar, darlle as grazas a Lucía, a Gustavo e a Mar por ter a valentía de abrirse poéticamente para nós esta tarde. Así que moitísimas grazas e, bueno, espero que todos e todas disfrutemos moitísimo desta Lugo Poética. Boas tardes a todas, boas tardes a todos. Necesito que as miñas primeiras palabras sexan para o gran Xulio Xiz, para o gran Xulio Xiz Ramil, amigo admirado, pero sobre todo amigo ben querido. Que é o que debía de estar hoxe aquí, pero a súa majestade a vida impediulle. Creo que necesitaba tomar un descanso para voltar, se cabe, con máis folgos que antes. El foi o que me encomendou esta tarefa tan apaixonante, tan especial, como é a coordinación de Lugo Poética 2025. Quero agradecerlle que pensase en min para tan encomiable cometido, o que me fai tremendamente feliz. É todo un auténtico privilexio e un tremendo orgullo camiñar da man de todo un mestre, de todo un referente. Grazas de verdade. Como sei que posiblemente me estarás vendo, prométoche que o farei co maior dos cariños, do respeto, da humildade e da responsabilidade. Mándoche unha moi forte aperta cos meus mellores desexos dunha pronta recuperación. Querémoste. Ben, agradecer á Xunta de Galicia, especialmente ao secretario xeral da Lingua, don Valentín García Rodríguez, agradecer tamén a UNED, en o seu nome, a súa directora, dona Ana Traseira, e ao colectivo Egeria por facer que Lugo Poética sexa unha realidade. E, como non, a todos vos, os que estades aquí, apoyándonos, apoyando esta iniciativa tan bonita, tan especial, e a todos os que estades na casa vendo en directo ou véndonos en directo a través de internet e os que nos veredes en diferido. Ben, durante estas tardes máxicas, mentre saboreamos estes lusco-fuscos tan especiais do outono lucense, encheremos ou intentaremos encher este salón da esencia poética, da que León Felipe dicía: deshaced ese verso, quitadle los caireles de la rima, el metro, la cadencia y hasta la idea misma. Aventad las palabras y si después queda algo todavía, eso será poesía. Pois deste xeito, con estas fermosas palabras de León Felipe, damos por inaugurada Lugo Poética 2025. Feliz poesía a todos e a todas. Pois hoxe temos connosco a tres excelentes poetas, tres excelentes bates, non? Mar Ferreiro Rozas, Gustavo Díaz Rey e Lucía López Cando. Con estilos todos eles moi dispares, pero cunha poesía moi áxil, moi cercana, con versos cheos de sensibilidade, de paz e de calma, de sentimento, en algúns casos de romanticismo e, como non, cheos a reverter de vida. Bueno, sen máis demora, é o voso día hoxe, así que imos falar con eles. Empezamos por Mar Ferreiro. Mar Ferreiro Rozas, que teño aquí a miña dereita, nace na cidade de Lugo, pero é oriunda de San Adriano de Lourenzá. A súa carreira profesional é de xurista, ten unha longa traxectoria de xuíz e de letrada. Publicou o seu primeiro poemario en castelán en novembro de 2023, que leva por título Llegarás, entre tanto es tiempo de vivir y o malvivir,
Creo que nestes momentos estás a traballar no teu segundo libro. Ben, na súa primeira quenda, ahora xa che cedo o micro, creo que vai ler 2 poemas, Tempos e En silencio. Ben, Tempos é un poema que reflexa como se vive na sociedade actual no mundo desenrolado. Nel fala dende a humanización dos animais, as guerras que asolan o planeta, o consumo excesivo das tecnoloxías, a soidade das xentes e a temporalidade de todo o que vivimos. Así que cedo xa a palabra. Pois moitas gracias. Bueno, tes micro, ti. Pois, é verdad? Sí. Que ben o explicou. Resumí moi ben o meu primeiro poema. Como dice el, bueno, Tempos é un poema no que veño a reflexar pois a miña percepción subjetiva, non, do que é a sociedade actual, a ver se vos gosta. Tempos, vou proceder a lelo. Para toda a vida, non. Lúa, a cadela que se pasea nun baby buggy, con boina de felpa rosa, pantalóns e xerseis na mesma tonalidade, sí, ela é para o resto da vida. Caerán vaguas cando deixe de darlle o rabo. A urxencia dos tempos prioriza emocións. As pantallas digitais e os teclados ergonómicos, a linguaxe dos stickers, a xente guai e molona das redes sociales nas que moran os influencers, profesionais experimentados ao presamento de seguidores, dirixen os destinos do rabaño humano como metralladoras en campo de batalla. Permanentemente conectados. O temporal e o inmediato están de moda. Eliminan o padecemento do esforzo. Os niveis de dopamina mófanse ata desfalecer. Consumidores atormentados andan á procura do innecesario. Ansias insaciáveis en cerebros extorsionados facilitan a tarefa. Poderes que rexen o mundo, maxestosos aos ollos dos que os serven, son alleos ás penurias e á dor. O que nada ten sega a ser un instrumento perdido na voráxine do ordinario. En algures, loitas paranoicas interrompen bailes garbosos. Noutra parte do mundo, o estrondo dos bailes mangonea os sentidos. A terra e as augas envelenadas pola avaricia humana. O vento escuro escorrenta os paxaros. Terras que sacian a fame e alentan soños, ninguneadas ata a saciedade. O pragmatismo da globalización descontrolada, pensares e sentires iguais en calquer parte do mundo, levan á pérdida das orixes e ao nacemento doutras identidades. Sempre a correr, dun lado para outro, tarefas sen xeito, con xeito, tanto dá, impóñense sen piedade. O corazón bum bum, non hai tempo que perder. Moita xente ao redor, mais ninguén a quen abrazar. Rúas asologadas por berros insonoros en noites de desvelo incontrolado. Tempos desconcertantes. Dende conciencias expertas, non é doado estar, non é doado ser. Ben, agora en segundo lugar vas ler En silencio, creo, non? Bueno, En silencio é un poema que reclama a calma e os tempos silandeiros nunha sociedade moi ruidosa. A importancia de silenciarnos para descubrir o sentido da vida. Poema que está traducido ao galego do teu poemario en castelán, non? Que levaba por título Llegarás, entre tanto es tiempo de vivir e o mal vivir. Efectivamente, eu primeiro traducino ao galego, pero está escrito en castelán originariamente deste libro que inventa José Carlos. E, bueno, di así, En silencio. Silencios rotos por o alboroto do próximo, que non coñece o significado do recollemento. Silencios devastados por discursos valeiros, contedores de verdades que rematarán sendo desveladas. Silencios que responden a preguntas complexas e a palabra non é capaz de arranxar. Silencios que converten as angustias máis fondas en aflicións máis levadías. Silencios aos que sempre se pode acudir, non entenden de deslealtades. Silencios que buscan onde non se quere ver para descubrir atributos descoñecidos.
Silencios forxados en pequenos obradoiros, o inmediato non é prioridade. Silencios que levan a máis silencio, permitindo que as penurias azoradas se deteñan sen resistencia. En silencio, por favor. Bueno, di o meu querido e admirado don José Otero Canto, que creo que non está hoxe aquí, que a poesía é un acto sublime, que supón de alguna maneira unha entronación co máis alá, un acercamento ao Olimpo, e de aí un acercamento aos deuses. Porque o vocablo poesía ven do griego poiesis, que significa facer, significa materializar, fabricar, enxendrar, significados todos eles referidos aos deuses, xa que só os deuses son capaces de crear. Pero neste caso Mar, xogando coa palabra, crea beleza a partires do sentimento. Noraboa. Bueno, agora imos con Gustavo Díaz, nado en Lugo, en 1971, abogado e concelleiro no Concello de Lugo, traballando no comercio exterior, naceu nel un interese que o levou a estudar unha lingua tan distinta como familiar que se escribe de dereita a esquerda. É autor do blog Behind Business, no que plasma a súa mirada persoal sobre rostros e lugares. A poesía súmase a ese camiño como unha forma máis de mirar. Gustavo non se define como poeta. Di que simplemente escribe o que lle sae de dentro. Das emocións, das experiencias, dos lugares, das vidas que se cruzan coa súa. Nos seus versos conviven o deserto do Sáhara ou unha pequena aldea da montaña lucense onde nace a súa muller. As voces e os silencios, a terra e o recordo. É un apaixoado pola arquitectura. Nos seus manuscritos que el chama poemas gráficos, que eu tiven o privilexio de ver, son unha auténtica maravilla, a palabra convértese tamén en forma, nunha segunda voz. A grafía define a emoción e o poema, máis que escrito parece debuxado, unha imaxe do que se di, porque Gustavo é polifacético, tamén pinta, aparte de moitas outras cousas. A súa obra é un viaxe emocional e vital que fala daquilo que lle fala a él, as persoas, os lugares, os momentos e o paso da vida a través da memoria e da emoción. En primeiro lugar, creo que nos vas a ler, non sei se pronuncio ben en árabe, de persoas de Dakhla. Pode ser así? Ben. O primeiro poema seguín o vento. Poema manuscrito en árabe, adicado a Ahmed Mahmoud, pai e líder de toda unha xeración de saharauis, home de recoñecido prestixio en Dakhla, antigua Villa Cisneros, e di del que familia da miña familia. Bueno, pois, cando queiras. Moitas gracias, boa tarde. Nada máis que decir a Xulio, dixéchelo todo. Eu descubrín fai xa unhos anos que a miña familia pode ter unha familia moi lonxe de aquí, nun sitio tan lonxano, tan descoñecido como é o deserto do Sáhara. Descubrín que ás veces as fronteiras que marcamos, os muros que poñemos, máis que protexernos do que ven de fora, o que fai é encerrarnos e privarnos dese coñecemento que podemos ter fora deles. Nada, o poema é un homenaxe a este home, a Ahmed Mahmoud, xa morreu fai uns anos. Seguín o vento onde non hai camiños, baixo a forte aperta da area que abrangue o tempo, e co murmurio dun manto de estrelas que falan só para min. Ahmed Mahmoud, fillo de Dakhla, ollada bella que viu nacer e morrer as dunas.
pai forxado na area e no mar, faciana pulida polo vento, escoita, respira, cala. O silencio pesa máis que a noite. Ahmed Mahmoud, corazón guardián. Afundimos os nosos pés na area mollada, majestoso río de ouro. Ahmed Mahmoud, home bo, grava a súa voz na miña pel. Volverás, e sei que é certo, fillo de Dakhla. Eso. Ben, seguindo coa mesma temática, vas ler agora Redes ao aire, que é un poema inspirado nos homes do mar de Dakhla, que viven na praia e saen diariamente a pescar nas súas falugas, verdade? Dakhla, bueno, a miña cultura en África non é demasiado amplia, pero creo que antigamente era coñecida como Villa Cisneros, non? Foi rebautizada como Dakhla, que é unha cidade do Sáhara Occidental, ocupada por Marruecos, pero reclamada pola República Árabe Sahaurí, creo que é así, non? Bueno, despois, se che parece, despois de ler Redes ao aire, pois fálanos un pouquiño da inspiración, de como te xurdiu esta inspiración neste viaxe, algo desta xente, algo destes países, non? Bueno, todo teu, Redes ao aire, vale? Moi ben. O poema fala de Dakhla é unha península, ten aproximadamente 700 kilómetros de playa, nada máis, e vive principalmente da pesca do polvo, da pesca da sardiña, dos pelágicos. Os pescadores son pescadores artesanos, teñen unhas pequenas barcas, falugas azuis, nunha playa pode haber 1000, 2000 falugas. Cando sale pola mañá parece unha peregrinación no mar, e cando volven á tardiña igual van volvendo despaciño para levar o peixe á lonja. Eses pescadores durante a época da pesca viven na playa, viven nunhas pequenas casiñas, nunha mini ciudade que se monta na playa, e son xentes que teñen a pel curtida polo sol e polo vento, non? Redes ao aire é un poema que dedico a Maluja. Maluja é a mai dunha persoa que se considera, eu considero moi irmão, Sidi Abdala. Maluja, filla de Dakhla, que leva no vento a voz de todo un pobo. Redes ao aire. Redes ao aire salgado dun mar infinito, tecidas por artesáns do Abrente, mans que saben o paso do vento. Duna de sal, duna de area dormida, grava o alento da auga baixo a lúa rosa que tingue a pel do muro. Sombra secreta que agocha antigas portas, hoxe abertas ao encontro do Sáhara e do océano. Falugas añil por centos rompen a beira modiño, e no vento só queda un murmurio. Homes azuis, homes do Sáhara, no seu ollar brila a luz antiga, a luz de misterio. Bueno, onte cando nos reunimos Gustavo e mais eu tomando un café, pois amosoume como el fai os poemas, non? Xeralmente sempre os acompaña, non? Don debuxo, escribe o tamaño da letra é distinta, ás veces a letra é máis pequena, outras veces é moito maior, moito máis grande, non? Outras veces incluso pois mestura a negrita coa normal, por dicilo así. Bueno, desde logo é un auténtico artista, non? Este home hai que estudalo un pouco, non sei. E bueno, amoso vos un, despois amosarei vos un en árabe tamén, a ver quen se atreve a lelo, eu non, desde logo, pero bueno. Pois bueno, aquí agora
eu dicía que para Gustavo, non? Para Gustavo ser poeta, eu penso que é inevitable, non? Naciches con alma de poeta e de vez en cando limpas as cordas da túa arpa, non? Ou limpas as cordas que son as cordas da túa alma e ofreces aos lectores un armonioso concerto que forman os versos dos teus poemas, vale? Recordando o dito latino, poeta nascitur non fit, é dicir, o poeta nace, non se hace. Bueno, moi ben. Pois agora vamos coa máis nova da familia poética de hoxe, non? Con Lucía, concretamente, pero un momentiño. Sí. Lucía López Cancio. Nada en Mondoñedo, e a poesía diela que acompañou dende a adolescencia. Tivo varios, influxo de Celso Emilio Ferreiro, Rupi Kaur, Gloria Fuertes ou a música de Guadi Galego como referentes. Graduada en Educación Social, máster do profesorado e o grau en Traballo Social nesa orde, pola Universidade Nacional de Educación a Distancia. Exerceu como profesora de formación profesional e actualmente traballa como traballadora social nunha residencia de maiores e forma parte de 2 asociacións culturais da súa vida natal en Mondoñedo. Así, mantense en contacto con diversos colectivos, dende nenos e adolescentes ata persoas da terceira idade, dos cales aprende e se sente inspirada para crear poemas a través dunha ollada máis fonda ca superficial da realidade. Ben, creo que en primeiro lugar vas ler un poema que leva por título Composición de versos novos. É unha honra a Antón Tobar e fai referencia ao poema Composición de versos bellos, falando del como se fora eu mesma. Eso di Lucía. Así que, cando queiras, deleítanos coa túa poesía. Vale, moitas gracias. Son eu incansável o mesmo. Lémbrome lembrando unhas lembranzas de tinta miña, da pluma que un día se parou, como ao meu zapato. Como se está así, atoutiñando a tentas o caderno? Sen ser Buda, Xudas ou Cristo, estou tolo, pois existo. Poido berrar en voz alta o segredo que cala o meu cerebro. As verbas alleas que me nacen ao tratar de escribilas. Convertelas en alguén, en algo. Falar por tobar. Falar por trobar. Andiven e disandiven a vida puta. De ninguén a ninguén sen medo. Baixei a última escaleira de artificios como a Borges na realidade. E ao fin, á beira túa, esquezo a morte, pois ao fin ven de ningunes e ha de rematar na nada. Que bonita, Ben, agora nesta primeira quenda vas ler tamén F, non? Penso que neste poema tes moito... Bueno, tomaches a referencia de Guadi Galego, da súa obra Matriarcas, que sacou no 2014, e dis que, bueno, introdúcela con 2 versos, non? Nos, cousa por cousa, sen podernos despistar. Creo que está todo dito, así que cando queiras, podes recitalo. F. Hai un teito. Pertencemos a unha xeración antiguísima. Unha tras doutra batemos contra o mesmo. Unha tras doutra actuamos. Representamos o noso papel, aínda que nos fixeran dubidar del. A nosa familia en feminino. Por que estaba ali aquilo? A curiosidade despertou. Unha de nós, en moitos lugares, atreveuse a cruzar. Chamándonos ás outras, accedemos. Mudou o escenario, mudaron as mentes.
até as dementes melloraron. A gaiola que nos gardou fuxiu. Follas, pensamentos, soños que semellaban pesadelos, anteriormente sen oco, comezaron a telo. Grazas á loita, non dunhas, senón de todas. Identificadas ou non cun movemento ideolóxico, pero corrompidas por un movemento máis fondo e brutal, o de sobrevivir e loitar polo seu. Elas, as que xa non están na familia, foron a escada, a corda, o empuxón, que nos trouxo ata este adverbio de lugar polo que temos que seguir loitando, sen a premisa dos adverbios de tempo que nos toque vivir. Costounos chegar aquí, que non nos vexan subir, porque senón van nos querer baixar do lugar e do tempo que nos pertence. Enhoraboa, moi ben. Porque senón van nos querer baixar do lugar e do tempo que nos pertence. Maxestuoso. Un manifesto feminista en toda regla, verdade? Eu son un loco, un namorado de Mario de Benedetti, non? Para min é o mago dos magos, non? E sempre emprego, veñenme a mente algunha das súas frases, non? E cando lín os teus poemas onte pola noite, pois pensei nesta frase del que dicía: que maravillosa serenidade o das cousas cando parecen esquecidas e de pronto alguén as chama polo seu nome. Non? Bueno, pois vamos agora, xa sen máis dilación, a segunda quenda para todos e volvemos a Mar Ferreiro. Agora creo que vas ler vas ler 80, non? Que o poema que vai ler agora é un recoñecemento, estou no certo, verdad? Vas ler 80 agora, non? Sí, é un recoñecemento aos nenos e a nenas da posguerra que hoxe teñen aproximadamente 80 anos. Nenos e nenas, a gran maioría, que tiveron unha infancia dura, unha adultez baixo a vixencia dunha democracia e unha vellez en residencias da terceira idade, a salvo os afortunados que permaneceron no seu fogar. Cando queiras. Pois moi ben explicado, non? É unha homenaxe, unha pequeniña homenaxe á xente que hoxe ten 80 anos, 80 e tantos, porque, son os nenos da posguerra, non? Da posguerra civil, e que son persoas que, sufriron moito nesa etapa, son fillos e fillas da democracia española, e ora na vellez eu observo moito que xa velliños enfermos levámolos para residencias, non? De terceira idade, a maioría, non? Algos que tenen a sorte de vivir no seu fogar cos seus familiares. Bueno, pois di así, 80. Bueno, este poema está dedicado especialmente a meu pai. A meu pai, porque ten 80 anos, foi mariñeiro, pensei nel, pero, insisto que é unha homenaxe a toda a xente destos anos, de 80, 80 e pico anos, non? Di así. Recordos difusos dunha infancia marcada pola hostilidade, que emparenta cos ansias de tolemia na mocidade, en soidade e con case nada. Hoxe, coas mans engurradas e as peles do corpo que se abanean sen complexos, non hai a quen cortexar, respiran os aires da derradeira etapa da vida. Cantou coplas e bailou muiñeiras, morreu unha dúcia de veces e renaceu outras tantas. Traballo arreo, dende ben pequeno. Os camiños de lama en inverno e poirentos no verán semellaban levar a ningures. Cheiro a terra e a cor verde nas entrañas. Acompáñano dende que ten conciencia. Sucou mares, golpes de auga a proa e popa, alento de vento mareiro que nunca amaina. Reloxo sen horas, fixeron del un home forte e de bo corazón. Soños sin cumprir, paralelos a desafíos e obrigas que enfrontar, mataron parte do entusiasmo e da fe. Respira fondo, foi, pasou.
Pensamentos que asoman de cando en vez nos días silandeiros. Querendo mudar non sabe moi ben o que. Levanta da mesa, auxiliado dun caxato, paga o café e marcha. Ben, noraboa, encántame. Gustavo, volvemos. Agora vamos a tratar, ou vas tratar, o tema da emigración, non tan presente na nosa Galicia, tan dolorosa ás veces, non? Quen non ten algún emigrante, non? Na súa familia. Eu, por exemplo, toda a familia paterna, pois, menos a miña avoa, emigrou toda para Bos Aires. Casi todos están alá. Bueno, pois ti vas ler Vai, fillo, vai, non? Que é un poema que trata dun home que quedou na casa mentre as súas irmáns emigraron. Fala da soidade e a permanencia, do arraigamento á terra e á casa, mantendo viva a memoria dun lugar. Cando queiras. Fala da migración dunha maneira diferente, como acabas de decir. Fala dun fillo, as súas irmás emigraron a Argentina, exactamente. El quedaba na casa, era o maiorazo, o que quedaba para que a casa non se cerrase, para que continuara, non? E o seu pai, un home vello, había emigrou antiguamente, e non quería que quedara na casa, quería que emigrara, quería que fora a coñecer o mundo, e quería que vivira esa experiencia igual que a viviu el. E decíalle, vai, fillo, vai, nesta terra pecha non hai pai nin nai. Nesta terra onde o vento cala, todos foron xa. Vai, fillo, vai, antes do frío, vai co lume que se apaga, cas pedras que choran, vai e deixa a sombra. Vai, fillo, vai, vai onde as rúas son grandes, vai e leva contigo o nome, leva contigo a fala, leva o vento das pereiras. Vai, fillo, vai, e se algún día volves, ca fronte alta, cas mans cheas de vida, que sexa para contarme o que aquí nunca verei. Vai, fillo, vai, eu pecharei a porta. Poema que leva por título A, de Lucía. Probablemente sexa a primeira letra que pronunciamos, a primeira letra do abecedario. A é o artigo determinado encargado de acompañar o sustantivo feminino. Na miña zona, na túa zona, é moi común engadilo antes do nome. E adicas este poema a Pepita, aínda que non lle gustaba que lle chamaran así. Entón, dedicas yo a Josefa, cando queiras. Axúdame. Só necesito apoio moral. Axúdame. Acompáñame. Quédate conmigo. Senta aquí. Mírame dende distintos ángulos. Pregúntame por todo. O que estudio. Só necesito poder chamarte, poder despedirme de ti. Con bicos, dos que fuxías pero desexabas, con apertas de coidado, con marcapasos. Quero volver a todo iso que se foi. Quero que volvas, traerte ao presente. É agridoce. Sei que estás conmigo, que estarás sempre, que falarei de ti, que pensarei en ti, ata o último momento. Para min non te fuches, para ti eu non me fun. Seino porque te sinto, cando me axudas, cando necesito apoio, compañía, soidade, cando te sentas aquí, coas mesmas ganas de comprenderme que teño eu. Como se viviras recoñecéndome, diría Guadi. Sei que me lés, porque o acto de escribir ven de onde estás.
forte como un buxo, non? Tócache. Rápido vamos, non? Casi non nos dá tempo a respirar, pero seguimos. Pero falamos despois. Vale. É un poema que reclama a presencia da verdade, da honestidade e da autenticidade na vida dos que teñen inquietudes sociais, políticas, filosóficas e xurídicas. Así que cando queiras, e despois se queres falar un pouquiño de él, pois encantado. Forte como un buxo. Bueno, moi ben dice José Carlos, nesta sociedade na que vivimos, eu boto moito de menos a lealdade e a autenticidade nas cousas, non? Non sei se vos, pero esa autenticidade do ser, non? E do estar. Noto esa falta, non sei, todo como moi pantalloso, moito mostrar e non ser, moito querer non poder, non sei. Falta de autenticidade, non? Este poema di así, titulei no eso, forte como un buxo, porque o buxo sabedes que en Galicia é unha madeira moi resistente, non? Dicen que non se dá dobregado. Moi ben, di así. A esa, a que as almas mentireiras negan cundúcias de alburgadas e miserias. A esa, que leva a xustiza a máxima expresión e pon luz na escuridade. A esa, que é irrefutável e non admite controversias ruidosas e innecesarias destinadas a encubrir e demorar. A esa, sí, a esa, fermosa en todos os seus contornos, estranguladora do pérfido, así a postren en beneficio de poderíos fraudulentos, emerxerá con forzas renovadas. A esa, loitadora incansável, da que se mofan os donos das guerras, os responsáveis da fame das nenas, dos nenos, das mulleres e dos homes do mundo. E tanto lles dá, porque a maldade os corroe. A esa, que ao longo da historia foi dobregada ata o extremo, en beneficio de intereses espurios, embalsama, pesa quen lle pese, fondas conviccións. Esa é a que busco. Precioso. Vouche facer unha pregunta, bueno, porque creo que tes moito que dicirnos acerca da túa poesía. Queríache preguntar que opinas da túa, ou non da túa, senón da poesía actual hoxe en día? Bueno, eu creo que hai poetas emerxentes e consolidados moi bons, non? Soemos ler moitos clásicos, eu por lo menos, non sei, pero entendo que sí, que hai poetas moi interesantes para ler. É unha pena que non haxa máis actos como estes, non? Nos que a xente darnos a coñecer ou bueno, falar un pouco da nosa poesía, porque eu entendo que hai moita xente que sí escribe moi ben poesía. É moi difícil escribir poesía, no sentido de que se a xente xa le pouco hoxe en día, non? Porque a xente, as estadísticas están aí, non é nada que nos inventemos, a xente le pouco, a poesía leise moito menos. Non sei se porque se asocia con xéneros románticos e cun pouco así de superficialidade, non? Cando a poesía pode ser moi profunda e moi intensa, non? Mais que un texto de prosa, non? Entendo eu, entón, entendo que sí, que hai moita xente moi interesante actualmente, pero, bueno, hai que darlles voz, non? Hai que facer certames como estes que están, pois, por meu gusto, xenial. Lucía, Gustavo, participamos tamén, se queredes, engadir algo, estamos de acordo con Marc, creo que todo o mundo, pero bueno. Sí, a poesía na actualidade é diversa como é a propia sociedade. Hoxe, a poesía nos fala de realidades que antes non se falaban así, non? Como pode ser a identidade, como pode ser a migración, o racismo, moitas cousas, non? E ca aparición das redes sociales, ca aparición de internet, é un vehículo moito máis rápido, é unha poesía corre, pode correr polo mundo, chegar a jóvenes, chegar a nenos incluso. A poesía non ten por que ser só as grandes cousas, non? Como decía Le Corbusier, un arquitecto, te decías, de arquitectura, un arquitecto francés, o pai da arquitectura moderna, decía que a arquitectura é
non é unha cuestión de estilos, está nas grandes e majestuosas obras legadas no tempo, pero tamén está na miserable casucha ou está na parede dun pórtico. Pasa o mesmo ca poesía, non só está nos grandes obras dos grandes maestres, senón que está nas pequenas cousas, está nunha palabra, nunha frase que queda no aire, está nunha canción ou está nun rap improvisado nunha praza da cidade, non? A poesía é ese sentimento que brota de un e todo é poesía, non? Becker decía, ao final, poesía eres ti, non? O sea, eso é o que eu penso, non? Bueno, para min a poesía é a maxia das maxias, non? Hai unha a min a definición de poesía que máis me gusta é a de León Felipe, coa que empezamos o acto de hoxe, pero tamén hai unha de Lord Byron que me encanta, non? Que di que a poesía é a sombra da alma, a sombra que a alma que deixa o pasar, non? Que para vos, que para ti, Lucía, a poesía? Como definirías a poesía? Coméntocho porque escribín para non olvidarme. Pois, se a poesía fose unha persoa, para min, como persoa a poesía sería calmada, alegre, paciente ante as embestidas diarias, comprometida, comprensiva, sabería escoitar e transmitir aquilo que é difícil, tería as características dunha mellor amiga ou dun mellor amigo, pois non xulgaría o dito, nin os erros, e evolucionaría co tempo facéndose aínda máis sabio. Bueno, parece vos que sigamos debatindo un pouco. A min gustame moito tamén esta parte, non, do acto, non? Eu preguntaría vos, os tres, non? Participade cando que irades un e outro. Que papel xoga a música, o silencio e o entorno no voso crear poético? Gustavo, ti, por exemplo. Bueno, eu que son un pouco extraño. A mí unha poesía súrdeme en calquer lugar, con ruido ou sin ruido, con música ou sin música. Por exemplo, nun acto que estivemos fai pouco, falaba un misionero, tiña 100 anos e iba ilusionado a súa nova misión en China. Iba a aprender chino, chinés, e iba ilusionado como un neno pequeno, non? En ese momento empecé a escribir no mantel de papel onde estábamos comendo, tuve que recortalo e de aí surdiu unha cousa, non? O sea, depende, non? Cando ti pensas ou cando algo che sale, non escoitas o que é ao redor, eu polo menos, a mí pásame eso, polo menos. Nunca vos pasou que soñando, dormindo, a min pasoume, non? Estando soñando, pois estou quedome cunha poesía e despois experto e xa non me acordo dela. E estou dicindo, teño que apuntar, non? E iso pásame, agora xa me levanto, xa me ergo, intento despertarme e apuntala, porque a mañá xa non me lembro da poesía. Digo, que pena, era bonita, bueno, pois ben. Non? Ti, Lucía ou Mar, as que queirades. Sí, a mí. Ti, xa que eres primeira. A mí pasoume xusto iso, bueno, pasábame moito antes de dormir tamén, e logo sentía, teño que despertar para apuntar isto, pero non sempre cheguei a apuntalo. Tamén me pasa moito, pois, cando me relaxo así na ducha, sí que me veñen como frases que logo apunto, ou, pois, ao mellor se me vai a mente nunha reunión social con calquera grupo de amigos ou así, teño que coller o móvil e apuntar calquera frase que me pareceu que me resonou comigo. E fago. Moi ben. E ti, Mar? Pois eu fago como a Vicenta Alexander, este poeta, escribo na cama. Non sei por qué, pero eu na cama, non sei por qué, a razón, pero collo o meu caderno, eu sempre ando cun caderno e cun bolígrafo, non? Porque, bueno, as ideas, a inspiración sempre é moi traicionera, non? As ideas non che venen cando ti queres, senón cando se aparecen, non? Pero na cama eu, si, as ideas que se me surxen, escriboas na cama.
Pois é o ambiente que me gusta e que me agrada, a cama, sí, tumbada e con cuaderno e con boli. Sí, eu penso que todo o mundo andamos cun caderno, verdad? No coche, no bolsillo, tal, para apuntar, bueno, sí, eso é moi claro. O caderno e o lápiz, sí. Sí, o caderno e o lápiz. Sempre. Bueno, pois moi ben. Falando agora, que eu enrollome moito, son mestre, claro, obviamente, pero o tema das musas, non? Cando pensamos na musa, pensamos ao mellor nunha persoa física, non? Pero hai moitas musas, non? Por exemplo, falando do social, non? Porque ti, Mar, por exemplo, toda a túa temática é social, non? Lucía prácticamente tamén, non sei se tes algo máis, bueno, despois podedes falar un pouquiño dos temas recurrentes que están na vosa poética, non? E ti, Gustavo, non sei como ves, porque bueno, os románticos sempre din que teñen que ter unha musa, non? Que non hai poetas sin musa, pero estánse referindo ao físico, pero eu penso que hai moito tipo de musa, non? Quen quere empezar a debatir o tema, cales son as vosas musas? Cales son ou cal é a vosa inspiración? Bueno, eu para min máis que escribir, o que fago é observar, mirar, escoitar, transmito o que outras cousas, ou outros lugares, outras persoas, outras situacións, viaxes, me dicen a min. Eu son casi un transmisor do que recibo de fora, non? O sea que, para min, as musas, ainda que as teño, que ben quedaches, ainda que as teño, as musas son cada cousa que me fala a min. Eu trato de transmitir esa emoción. Que se chama a atención, posiblemente, non? Que queda aí marcada a fuego. E para ti, Mar? Bueno, eu, como ben dís, eu non sei se é por defecto profesional, porque, bueno, como xuiz e demais, sempre temos ese defecto profesional que arrastramos con nós, non? De xuzgar moito, de observar. A mí gustame denunciar. Eu uso a palabra para denunciar o que vexo injusto, ou que vexo que non se acomoda a valores, ou que vexo que non é acorde con cousa boa, non sei. Eu aproveito a escritura, as letras, para denunciar, pois, guerras, denunciar fame, denunciar injustizas, denunciar carencias, denunciar falta de, denunciar. Eu son denunciadora por natureza, non? Que, bueno, tamén teño esa parte romántica, non? Tamén son capaz de escribir un poema amoroso e profundo, non? Se me poño, pero, bueno, prefiro a parte social e da xustiza. Musas. Lucía, e ti? Sí, eu semello un pouco a Mar neso da crítica social e a denuncia, sí, pero tamén sinto que teño, bueno, que ten na miña poesía bastante peso a espiritualidade, ou así unha ollada como máis filosófica, espiritual, sí. Influencioume moito, por exemplo, ler a Lao Tse, o taoísmo, todo é a nada. Entonces, pues, fago moita referencia a nada, ao todo, a de ningures. Sí. É moi importante esa faceta, non? A poesía sensibiliza e toca o corazón do que escoita, non? E ten ese papel transformador en si mesma da sociedade, non? Ainda que non a escribas para eso, é posible que o que se acerque de forma individual a ela tamén se transforme un pouco, ou incluso ti cando estás escribindo, non? Estás aprendendo, estás transformando tamén os teus sentimentos. Din que non lle gusta a poesía, porque a xente oídes que non lle gusta a poesía, é que non encontrou o poema adecuado. É dicir, todos temos o noso poema. Totalmente de acordo. É dicir, todos, é dar con el, ese que nos chega, non? E que dices, carai, que bonito, non? En palabras así vulgares, digamos. Pero eso é que non encontramos o poema adecuado. Eu lembrome, cando estiven, bueno, fun un privilexiado tamén, porque coñecín en persoa a Manuel María, non? E, bueno, estiven tomando varios cafés con él, ás veces, e sempre me dicía, dicíame, José Carlos, ti sempre intentas escribir a poesía preclara, non? É dicir, que todo o mundo se sinta reflectida nel, ou que podamos chegar a ela a entendela. Cantas veces, ou polo menos, collín moitos libros de poesía e tireinos, porque non entendo o que queren dicir, non?
Cando chegas a un que de verdade dis, pois sí, isto sucedeu a min, está pasando isto na sociedade, estamos sufrindo por isto, pois xa parece que non, que é moito, que teu, non? Eu penso que hai moito descoñecemento, a poesía sempre foi moi maltratada, non? É dicir, é moi raro ver a unha persoa nunha librería buscando un libro de poesía. Bueno, é casi imposible, non? Pero bueno, entón, pois, estes encontros, estas cousas, a min parecenme necesarias. Un mundo sin poesía é un mundo... Bueno, non sei que adxetivo empregar para... Pero, bueno, é un mundo vacío totalmente, dentro do meu punto de vista, vale? Bueno, vamos facer outra quenda de poemas. Ahora tocache... Si me permites, falaba de Gloria Fuertes, non? Sí. Desa poesía que chega a todos, que é tan sinxela, non? Por exemplo, Gloria Fuertes decía: pienso mesa y digo silla, compro pan y me lo dejo, lo que aprendo se me olvida, lo que pasa es que te quiero, ¿no? Tan sinxelo como eso é tan increíble, non? Tan sinxelo, pero hai que escribilo, Bueno, agora, Gustavo, vas a falar un pouquiño dos lugares que che marcaron, lugares dunha pequena aldea da montaña lucense, non? Leva por título... Bueno, é de Penas de Trasalba, non? Corríxeme, pero penso que é un poema que fala da grandiosidade e a resistencia da terra fronte á fugacidade do tempo e da vida humana, non? Interesante. Se queres, pois, falar algo de él antes de lelo, pois, encantado de escoitar. Penas de Trasalba é unha montaña de Galicia, da montaña de Lugo, erosionada, gastada, pero no medio ten unhas rochas moi duras como que cortan esa montaña, que aguantaron esa erosión de tantos anos. Parece que en vez de ser así, parece que emerxen de dentro hacia fora, parece unha columna vertebral dun dinosaurio ou algo así parecido. A min recórdame algo así, non? Pareceme grandioso o paisaxe, a paisaxe. Concretamente, onde se atopa, por se hai alguén que descoñeza o lugar, ou que era bueno, é na montaña de Lugo, en Láncara, moi cerquiña da aldea da miña familia, da miña muller, dos avós da miña filla, chamase Villa Esteva, vale? Bueno, di algo así como Caleiro morto, montaña aberta esperando o tempo, Trasalba serea, rotunda, ergueita, fendendo camiños, columna de pedra, ruxindo, cortando montañas e penas, fuxindo da terra, Penas de Trasalba, columna da terra. Solamente. Moi ben. Dicía Octavio Paz que o poeta participa nun diálogo común, e nese diálogo hai dúas situacións extremas, non sei se estades de acordo ou non, unha de soidade e outra de común unión. E estas situacións eu penso que están presentes nos vosos versos, nos versos de todos, porque, ao fin e ao cabo, os versos son os testimento da vosa alma, non? Que os parece esta afirmación de Octavio Paz? Super certa. Queredela comentar ou seguimos? Estades de acordo, non? Como a mí. Vale, perfecto. Pois agora vamos de novo con Lucía e vai ler Tristes pero con sorte. Di que, bueno, outro poema de crítica social, non? Encabeza con un verso de Ezequiel Fernández Mores que di que estamos informados de todo pero non nos decatamos de nada. Así que, cando queiras, recítanolo. Antes quería comentar sobre o que falabades de que probablemente as persoas non len poesía porque non atoparon o seu autor, o seu libro, o seu poema. Eu sinto que iso me pasou tamén un pouco cando no instituto, en bacharelato, nos daban a ler a xeración do 27 ou así,
que é moi bonita, pero con versos en decasílabos, rimas, todo moi romántico. E logo cheguei a Celso Emilio, por exemplo, con Longa noite de pedra, que ele sí que é un gran defensor do social, e con moita crítica e denuncia. Entón pensei, que se pode escribir sobre isto. Entón foi o que tratei de facer tamén na miña poesía. Onde o mundo se chama Celanova, ese poemario é unha pasada de... que non o leu, eu recomendo yo porque fai chorar, Tristes pero con sorte. Estábamos á deriva, lonxe de todo conflicto, imperceptible, como a nós, imperceptibles, dando voltas na nosa nora da ignorancia. Mentres, ali, lonxe da nosa illa, as persoas, como a nós, necesitaban comida, medicamentos e recursos, e recibían desprezo, arrogancia e malleiras, por parte dun goberno imperceptible tamén, por parte dun país que tivo que emigrar para poder ter comida, medicamentos e recursos, por parte duns medios de comunicación encargados de interromper a comunicación, capaces de transmitir noticias sen fondo sobre as desgrazas e traxedias mortais que ocorren cada día, para que nos sintamos tristes, pero con sorte. Alleos a todo, como se non formáramos parte do todo, porque as vidas están en xogo, e iso é o que fan con elas, xogar. Estábamos á deriva. Estábamos á deriva da humanidade, pensando que éramos o centro do mundo. E estábamos ali porque nos deixamos levar pola corrente que empuxa, porque non loitamos por nós e polos nosos, e porque agora son eles os pobriños. Antes fomos nós, e despois non se sabe quen será. Mira, boa. Dicía Gustave Flaubert que cada sono atopa a súa forma, que hai unha bebida para cada sede e un amor para cada corazón. Non hai mellor maneira de pasar a nosa vida que na preocupación incesante dunha idea, de un ideal. Eu penso que na poesía vosa pois están moi presentes os ideais, non? Os valores. O que decías ti, Gustavo, de que que a poesía de agora non pode ser igual que a poesía de antes, non? Eu vou o meu, non? A de formación profesional, que levo bastantes anos no mundo do ensino, e a veces cando temos as reunións estas de principio de curso hai pais que erguen a man e dinme: oye, os rapaces de antes, de fai 36 anos, cando empezache, son iguais que os de agora. Sí, son igual de maravillosos que os de antes, que os de agora, igual, pero son fillos de outra sociedade. Entonces non podemos educar aos fillos de fai 30 anos, digo de agora, como se educaban fai 30. Pois a poesía eu penso que é un pouquiño igual, non? A poesía pois ten que ser reivindicativa, ten que ser, pero cos problemas actuais, non? Pero hai problemas que son de sempre, o que decíades vos, dos valores, non? Dunha ética, dun civismo, non? E a poesía pois pode ocupar todos os campos, non? Sí, porque hai moita xente que di a poesía xa pensa xa directamente no amor, non? Cando escribíamos os primeiros poemas as nosas namoradas ou os nosos namorados, non? E todo o mundo pensa que é romanticismo solo, non? A poesía é moito máis que todo iso, non? Bueno, unha pregunta que vos quero facer a todos, aos tres. Como decidides? A min cóstame moitísimo, non? Como decidides os títulos dos poemas? O chou así, ou colledes unha palabra de dentro do poema e poñedes yo... A verdade é que non decido o título. O título decídeche a ti? Decídeme a min, non? Eu cando fago un poema escribo, borro, tacho, cambio, poño, quito, volvo a facer, volvo a ler, vaste relacionando, digamos, con el e vas encontrando como chamalo, non?
bueno, si despois o título é a porta de entrada ao poema para o que o lee, claro. Pero non é unha decisión anterior aos meus poemas, polo menos, non? A min dame o texto. Non sei se que é fácil ou non, pero a min dame o texto. Eu primeiro escribo o que quero escribir e despois leo o que escribín, que non sempre vale. É dicir, hai que a veces facelo varias veces, eu por lo menos fago varias veces, e unha vez lido definitivo, dame o texto, dame o título. E a ti, Lucía? Sí, a min pásame moi parecido a Mar. O que me desperta o texto pode ser un número, unha letra, un sentimento, unha sensación ou unha palabra tamén que está no texto e me fai que me fixe máis nela. Iso é o que recibe o título. Moi ben. Como definiríades cada un de vos a vosa voz poética? Se agora mesmo tiverades que, bueno, pois definiros poéticamente, esta pregunta é difícil, pero é bonita. Eu cañera. Bueno, eu son cañera. por que non? Eu son cañera porque, bueno, son cañera. Claro que sí, por que non? Eu cañera, desde logo, sí. Social e moi reivindicativa. Eu reflexiva. Reflexiva. E ti, Gustavo? E a Xeira? Non, eu casi o que escribe que son eu non é o que transmite, casi transmito o que me dicen a mí as cousas, o que me din as cousas, as persoas, as situacións, esa emoción a que intento eu transmitir. Casi non é a miña voz, é a voz do que falo. Eso é o que eu penso. Moi ben. Bueno, vamos a outro poemiña, o que queirades. Agora, pois, elexide vos, rompemos un pouco a orde, non? Quen queira, Gustavo, ti mesmo, un poema por aí que che apeteza, por exemplo, o de Fonte das Fontelas ou No Miradoiro, que son preciosos estos dous, non sei, ou outro, non? No Miradoiro, por exemplo, eu falo moito, na miña poesía está moi presente o tempo, o que é o tempo, para que ainda non sei o que é. Eu penso que o tempo non existe, non? Non é o mesmo tempo para mí que para un neno ou para unha persoa maior ou para un enfermo que ten un tempo máis corto ou mellor, non? Entón, ese buscar que é o tempo, eso a mí tenme un pouco casi obsesionado, non? Aparece en toda os meus traballos, non? Entón hai unha leira, unha finca pequena que pasa desapercibida no medio de grandes fincas, de grandes prados, pero está ali arriba unha especie de miradoiro onde ti te podes sentar e podes ver casi o mundo, non? Ás veces sento-me ali, a brisa acaricia a erva, eu miro e vexo que o tempo non pasa, que o que pasa son eu, cada vez que me sento son máis maior xa, non? Entón, no miradoiro altivo do Correlo pasa o tempo lento e non para. Pasa para non parar, para non deixar nada. Pasa para non cambiar e non para. No miradoiro altivo do Correlo pasa lento o tempo, pasa despacio, sempre, pero pasa o tempo e non para. No miradoiro altivo do Correlo non para o tempo e non pasa. Na mesma loma do casamento, o tempo mesmo non pasa e non para. No noso tempo lento, no Correlo altivo do casamento, é o noso tempo e non para. Nunca para. Precioso. Deixas no caderno porque é digno de ser mostrado, non? Vos mirade que cousa máis bonita, non? Máis coidada, non? A moi poucos poetas lle vexo esta dedicación, esta caligrafía distinta. Encántame, de verdade. É digno de estudio, dende logo que sí. Bueno, agora calquera de vos, o que queirades,
Se queredes, pois, faládenos dele un pouquiño. Vale, este titúlase Porque quero axudarche. Fala da morte inesperada na xuventude. Dende que morreu, etiquetóuseche como a que foi moza de. Como é ser viúva con 20 anos? Dime, amiga, como é? Como é que os teus amigos che regalasen polo aniversario a tatuaxe que te querías facer en honra a él? Dime, amiga, como é? Como é que, a pesar de non estaredes xuntos, segues quedando con él para pasear? Dime, amiga, como é? Como é que intentei escoitar e cantar contigo todas as cancións de desesperación que existen no mundo, pero non sei se serviu? Dime, amiga, como é? Como é levar unha palabra na pel de por vida e unha persoa no corazón de por vida tamén? Dime, amiga, como é? Como é a lembranza que che produce a agulla que fisurou a pel que el un día bicou? Dime, amiga, como é? Moi bonita, algo así como para sempre, non? Deuseme ahora a cabeza, tamén despois de escoitar a Gustavo, ahora de escoitar a Lucía. Un poeta ten que cuestionarse absolutamente todo, non? Gustavo cuestionábase o tempo, Lucía cuestionase, pois, Mar cuestionase moitísimas cousas tamén. Indudablemente lembradesme a Unamuno. Unamuno hasta se cuestionaba a propia existencia, se existiría de verdade, non? Se estaba existindo. E a poesía, pois todo poeta ten que ser, ten que cuestionar, non? Bueno, Mar, pois é o teu turno, a tua quenda, así que léenos os que queiras e fálanos do... Eu xa non teño máis, non trouxe máis. Non trouxeches máis, bueno, trouxeches solo 4. Bueno, pois Gustavo, Lucía, se tedes algún máis por aí, se non, pois seguimos debatindo un pouquiño. Bueno, vexo entre que todos preferides o verso libre, sí, en vez da métrica tradicional, non? Eu tamén, obviamente, non? Pero por algunha razón en concreto ou simplemente porque escupimos, vomitamos todo o que levamos dentro e sae así, e non miramos nada máis. Cando escribes, síteste libre, non? As emocións non sempre se poden facer rimar ou non sempre poden ser medidas nunha métrica, non? Casi escribir faiche libre, non? É o que me pasa a mí, non? Sí, é dicir, podíamos dicir que é mellor facer un soneto ou facer un verso alejandrino e tal, distorsionaría un pouco a poesía nos nosos casos, non? Bueno, é diferente. É diferente. Claro. A liberdade do autor, non? Claro. Esa liberdade que temos hoy tan restringida, non? En moitas casos, en moitas prohibicións, claro, permítenos decir o que realmente queremos, ou que nos satisface, non? Ou que nos doi tamén, non? Porque escribir tamén é dolor, é dicir, non todo é alegría. Eu, por lo menos, sufro moito escribindo. Non sei por qué, pero sufro. Sufro as letras, as verbas, cando leo, sufro e choro. Pero teño liberdade, claro, porque no mundo non temos moita, non? Estamos nun estado moi social e moi democrático, pero liberdade pouca. Pero penso que a poesía, cando facemos mellores poemas, é cando estamos cheos de dor, non? De sufrimento, de aí sae de verdade cousas verdadeiramente que chaman a atención, porque é o vomitar, non? O vomitar todo o interior. Dime, Lucía, perdona. Sí, a mí encantame tamén a métrica tradicional, e leo tamén, por exemplo, Antonio Machado en Proverbios e Cantares, ou Antonio Noriega Varela en Montañesas, e así, tamén me gusta. Encantaríame saber dominar ese tipo de métrica, pero é certo que o verso libre, pois, aparte de darche a libertad, permíteche fluir máis. En cambio, outro eu sinto que deberías pensar a palabra acertada, a rima, a métrica, todo. Entón, sí que eu vexo máis complexo. É un reto que algún día me gustaría crear tamén algúns.
Penso que Mar, daqui dos tres, é a única que publicou por agora, non? Que significaría para ti, Gustavo, publicar un libro, a túa primeira obra, non? Eu, para min, sempre digo que é como un fillo, non? Que vai quedar aí, non? Bueno, o período de xestación soe ser máis largo, máis longo, pero bueno, que para ti, ou que sentirías, non? Cando se publicas? A verdade é que non é unha cousa que eu tivera plantexado, pero ten que ser algo moi bonito, como ti dices, un fillo, poder compartir, poder que outras persoas lean o que ti faz, poder compartilo, como ti me decías, non telo guardado nun caixón, que podan verlo máis persoas, non? Pareceme moi bonito, é un honor moi grande, claro. Dicíame Neira Pampín, que está aquí, falando, bueno, cando íbamos por aí a presentar algúns libros, dicía que a veces cando escribes que casi rayas a prostitución, porque sacas absolutamente todo de ti, non? Estás botando aire, todo, o teu interior, non? Para que todo o mundo... Pero tamén penso que somos un pouco egoístas se deixamos todo eso tan bonito nunha gaveta, non? Eu penso que teñen todos dereito a lelo estas cousas tan preciosas, non? Dime. No meu caso, sí que me encantaría, bueno, que non me costase non compartila, senón que eu teño un pouco, non sei se vergonza ou síndrome do impostor, a que, non sei, entón non me atrevo. Pois é unha experiencia moi bonita, Lucía, eu falo de min que escribín, bueno, xa fai 2 anos o primeiro poemario, estou traballando no segundo, non escribes para que nadie te lea, eu por lo menos, cando publiquei o meu libro eu non escribín para que nadie me lea, pero sí que cando descobres que che compran o libro, che paran e che dicen, non, fíxome chorar, por exemplo, como a min hai persoas que me dixeron, non, fíxome chorar, dache unha alegría tan grande, non? Dices, ai, pois merece a pena escribir e esforzarse, non? Porque que alguén che diga que o que ti escribes lles fai chorar e que lles chegou realmente, non? E que lles gustou, non? De alguma maneira. Entón, eu creo que é unha experiencia moi bonita, moi recomendable. Moi gratificante. Moi gratificante, si, é un pouco como un fillo. Si, eu non teño fillos, pero si é como dar un parto, non? E como deixas o fillo aí, cando tes ao público un pouco desprotegido, non? Dirás que gustará, non gustará, venderase, non se venderá, comparará, non? Pero é unha experiencia moi positiva, sí, moi positiva. E ademais, cando non estemos, pois é como un testamento, non? Algo que deixamos aí para sempre, non? Indudablemente. Mira dunha cousa, xa de algo, bueno, algunha vez xa falamos diso, non? Pero cando vos acercastes ou como vos acercastes á poesía? De que xeito? Tiñades unha necesidade imperiosa de sacalo o vosso interior afora, tivestes lecturas que influíron, como vos acercastes a primeira, non? A primeira, eso, pois, o primeiro acercamento, non? Bueno, eu tiven a sorte de criarme nunha familia rodeado da poesía, non? Eu, de pequeno, compartía os días no Caurel con miña familia, con Uxío Noboneira, cos fillos Branca, Arturo, Uxío, con Elba, a muller, a miña mai, os meus irmãos. Aquelo era vivir nunha poesía, xa, non? Era pasar polo souto cas vacas, ver un pasariño e Uxío falaba en poesía, ver unha ventana era unha poesía, ver un... Ti, coñecéchelo, esteche na súa casa, non? Entón, si hai algo de min, de poeta, ese neno que levo dentro dende aquela, non? Eso para mí foi unha influencia clara, está claro, non? Despois, ao largo do tempo, lees moitas cousas e hai moitas máis, non? Pero a min surdiume penso, dese neno que teño dentro que viviu esa etapa da vida, non? Que sorte coñecer a persoa que escribeu A forza do noso amor non pode ser inútil. Sí, Uxío escribía cousas increíbles que coñeces de toda a vida, por exemplo, cando morre túa mai, non?
estás triste, recordas un verso que escribiu el, que ti coñeces dende pequeniño, que din os soños e os paxaros, a morte non é certo, non? Eso dache unha sonrisa, reconfórtate, son cousas que tes de pequeniño e, bueno, solo o Xío sabía casi facer iso, non? Era un mago da palabra, indudablemente, non? Eu tive a sorte de pasar un fin de semana con el no Caurel e aprendín moitísimo, moito. E ti, Lucía e Mar, ou vos, como vos acercastes á poesía? Pois eu non sei moi ben como. Eu sempre me gustou moito ler, desde pequeniña xa... Eu sempre pedía libros aos reis, non? Non pedía xoguetes, nin libros, xa desde moi pequeniña, libros. E sempre li moito e a poesía, pois non sei, naceu en min, non sei. Unha tarde, na cama, seguramente empecé así, escribindo algún verso, salío e empecé e aquí estou, non? Entón, pois, unha forma casual, pero bueno, que de algún modo ten base nese amor por a lectura que teño desde pequeniña, creo. Eu tamén sería un pouco así desde cando era pequena, porque ao ser de Mondoñedo, bueno, está moi presente, e os escritores, aquí, as letras, sí. E despois no instituto, supoño que gañei un concurso de microrelato e o premio eran libros. Entón, decidín pedir un libro de Rupi Kaur, que tamén che falaba como influencia miña. E tamén vin que a poesía pois non era aquilo que estudaba, como xa vos decía antes, o clásico, e vi que, bueno, que era un mundo que descoñecía. Empecé a ler tamén Elvira Sastre, Solorea Fuertes, e encantoume. Entón, a partir de aí, xa na adolescencia máis, foi cando me mergullei na poesía. Pois a min encantadesme todos vos, a verdade. É un auténtico privilexio coñecervos, non vos coñecía poéticamente, nin personalmente, e dende logo a min a poesía sempre digo que me deu moitísimo, non económicamente, deume moitos máis gastos, indudablemente, pero o que me deu foi coñecer, bueno, xente, poetas, cun alma moi especial, porque a alma dun poeta é unha alma extraordinaria, non? Ou especialmente especial. Un placer coñecervos, de verdade. Eu penso que todos vos estades pisando forte, que de seguir así chegaredes moi pronto a coroar o cénit do Olimpo poético, non? Ben, agora xa estamos entrando nos últimos 5 minutos. Sinto que non teñas máis poemas, non sei se sabes algún de memoria. Eu, por exemplo, non coñezo a ningún. Vale, pois damos unha última quenda, se vos parece, podedes ler un, dous, a Gustavo, vamos de disfrutar deles, vale? Bueno, vou falar tamén unha fonte, simple fonte, un poquinho de agua que surde na roca que pasa desapercibida. Cando pasas por ela, preguntas que iso é unha fonte, non? É unha fonte pois que leva salindo agua cristalina durante, non sei, 1000 anos, 2000 anos, non teño nin idea, non? Chámase Fonte das Fontelas. Fonteliñas, auga nova, auga do ventre da terra, auga limpa, que canta, auga que salta e non para, de pedra en pedra, lixeira, fría, pura. Fonteliñas, fonte das fontelas, espello da lúa, beizos de escuma, sombra mansa, berro calado do tempo, eco dos paxaros. Fonteliñas, misterio de auga, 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 auga. Bueno, a verdade é unha maravilla, non? Falaba de publicar un libro, pero iso xa o tes publicado, Isto faz unhas cantas copias e sacanchos das maos. Bueno, o último, sí. O último, non o último, ainda que, bueno, estamos xa en hora, máis ou menos, pero... Sí. Este poema chamase Sen Nome e tamén pertence así ao ámbito da crítica social, da denuncia. Fago referencia a José Agustín Goitisolo en Palabras para Julia, que era a súa filla. Entón, el di: tu destino está en los demás, tu futuro es tu propia vida, tu dignidad es la de todos. E tamén fago referencia a unha canción de Víctor Jara, bueno, un poema musicado de Víctor Jara, que é Preguntitas sobre Dios.
que di: «Hay un asunto en la tierra más importante que Dios, y es que nadie escupa sangre para que otro viva mejor». Comezo co poema Sen nome. Sería utópico, ou máis ben útil, que os sublevados remataran a guerra. Non só por amor propio, tamén por amor ao igual, ao parecido, ao diferente, por amor ao seu país e aos outros países, por amor a ningún, simplemente por amor. Sería utópico que os gobernantes gobernaran en nome das persoas sen nome. Sería utópico o Estado, os cidadáns, a comunidade. Sería utópico que os gobernantes comenzaran por as. Sería utópico, sería diferente, sería bonito. Non pertencería a este mundo. Ao mellor o imagino porque noutro xa existe. No meu, no teu, no de alguén. Entón, continuemos inventando a realidade. Démoslle forma útil á utopía de vivir. Muy bonito, ¿eh? Esto que más me gusta. De verdad que más me gusta. Bueno, pois vamos rematando xa. Gustavo, queres ler o último, derradeiro? Ti me digas. Non te máis. Non tes máis? Podo che ler un pequeniño que teño? Pois ve, non, o que queiras, sí. Son a bruma entre as árbores. Xa non sei onde empeza a miña pel. Solo. Pequeniño, pero... Bueno, e ahora xa rematamos. Dime, Lucía. Sí que teño un que te traía apuntado. Non é meu. É o meu poema favorito de Celso Emilio. Por se queres te ler. Gustache Celso Emilio? Sí, moito. É o meu autor preferido, eh? Temos algo en común xa. Si, Celso Emilio Ferreiro... Leo. Pois rente ao mar, veña, ese camiño, non decía Celso Emilio. Este poema chamase Ti e máis eu. Non falemos dos bobos que todo la deprenden nos libros. Non falemos dos parvos con cara de domingo, nin dos sapientes memos, nin dos túzaros listos, nin do eterno mal gusto dos pobres novos ricos. Falemos de ti e min, xa que vivimos. Ti e eu nos ventos e nos solsticios, ti e eu nos bosques e nos ríos, ti e eu historia de corpos nidios, ti e eu saudade de árbores íntimos, ti e eu sen tempo, polo tempo imos, ti e eu cantando, chorando e rindo. Bueno, pois emplazámonos Nos temos tamén que dar as gracias a ti por facernos isto tan fácil. É un privilexio para nós que ti estuveras connosco hoxe. Unha cousa de última hora, pero foi impresionante. Sí, o domingo pola noite avisaronme de que tal, pero bueno, hai moito que mellorar, supoño, todavía, pero en eso estamos. E gracias a toda a xente que nos veu escoitar, porque non sei se vos gustou ou non, pero bueno, por lo menos sentímonos acompañados, non? Que eu agradezo moito que me acompañen na lectura e que Ahora miraremos o YouTube, non? A ver que pasou. Bueno, nada, emplazo vos a presentación do libro de Mar, a presentación posible futura dos poemarios de Gustavo e de Lucía, que espero que den ese paso. E, bueno, Mar, non sei cando pensas sacalo o segundo. Pois non sei se para final de ano ou para o ano que ven, se a principios, non sei. Depende un pouco do prelo tamén, non? Bueno, pois un placer, de verdade, un placer coñecer estas novas voces, bueno, novas, estas voces poéticas descoñecidas para min, que non se me esqueceran tan fácil. E vamos rematar xa. Encántame estas dúas estrofas, e sempre me gusta rematar con unha antigua bendición celta, porque somos celtas, somos castrexos, levámoslo na sangre, non? E di así: que o camiño nos leve a toparnos, e que o vento sople sempre ao noso favor, que os cálidos rayos do sol caian sobre a vosa casa, e que sempre teñades cerca unha man amiga, que sempre este verde a erva que pisedes, e azul o ceo sobre vos, que sexan completas as alegrías que vos rodean,
e sinceros os corazóns que vos amen. Moitas gracias a todos e a todas. Repito, un auténtico placer.